E que opinas, a ver, que vin aquí das parellas abertas? Que opino das parellas abertas? Opino que hai que ser moi maduro e moi autoconsciente para saber ata que punto estás disposto a chegar nese tipo de relación. Tampouco quero pechar a porta radicalmente porque entendo que podo levar unha sorpresa en algún momento da miña vida. Eu nin o empatizo, nin o entendo. Así, claro. Estas modernidades non son tan amigos. Non todo o mundo sente o amor igual, hai xente que se enamora. Cada un que faga o que queira, pero eu para mí non o Claro. quero. Eu son máis un vello no corpo dun neno. Teño colegas relativamente cercanos que sí que teñen relacións abiertas porque din que o que a miña parella faga a nivel físico con outra persoa non quita a relación tan especial que temos ou a conexión que temos, non me quita eso. Sí, que se entendan eles, pero... Claro. Pero para mí non o quero, non. Sí que me fai incluso sentir incómodo, non? Porque está con ela, depois vamos de festa a outro sitio, bueno, un con outro, un salta un por riba do outro, eu non entendo nada. O tema dos clubs de intercambio de parellas, igual para curiosear, como experiencia de unha vez na vida, Sí, para encontrar o para ver veciño. que onda. Para encontrar o veciño ali, e tal. Non son amigo de eso. Eu que son moi curiosa, entón creo que me molaría chegar un pouco e ver o ambiente. Vaya la sola, eu non vou, non. É unha casa. Que eso ten que ser un conto, vas ali, mira, esa, os de aquí, os de lá, conoces a todos ao final. E o tema da bisexualidade, como o levas? Pois moi ben, eu son bisexual. Realmente o que me atrae ao final é a persoa. Se é un chico, se é unha chica, Hombre, a ver, me dá un pouquiño igual. e a ti entendete, a mí non, No meu caso non sería bisexual porque non me gustan os homes, claro. Nunca o probei, pero nin falta que fai, sabes? Sí, pero iso é unha cousa que sabes, non tes que probar nada. claro, Eu xa o efectivamente. tiña clarísimo. Non me deitaría con alguén. Comparto todo o tema que cada un que sea da súa maneira. No meu vínculo de amigos teño moitísimos amigos que son dunha maneira ou da outra. Non me parece mal, cada un que lle guste o que lle guste. É que ao final Eso. non é algo que podas elixir. Sí, Se claro. atrae unha persoa ou non.